As organizacións estudantís convocantes da folga contra a LOMCE, entre as que se atopan a Liga Estudantil Galega e os comités, califican a xornada de loita do 6 de febreiro como un completo éxito, atinxindo un notável seguimento nos centros públicos de secundaria e bacharelato de todo o país. A CIGA participou na convocatoria como integrante da Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, que apoiou a xornada de loita e participou activamente nas manifestacións que se desenvolveron en todo o país. A culpa de quen é? Estamos ante un anteproxecto de lei que sin lugar a dúbida, está impregnado na súa totalidade dunha filosofía neoliberal e mercantilista para privatizar o ensino, pero ao mesmo tempo tamén é un anteproxecto de lei que está pensado para unha maior españolización. O propio ministro, non, decía que era para españolizar Cataluña, non sabemos se é porque Galicia está españolizado ou nos quere reespañolizar. Non? Non se lembran movilizacións tan masivas e con tanto apoio desde a loita contra a LOU, a comezos da década pasada, e que teñen repuntado nos últimos meses a raíz da ameaza regresiva que pretende o goberno español. A reforma plantexada polo ministro de Educación, a Lei Orgánica de Mellora do Sistema Educativo, logrou poñer de acordo a alumnos, pais e nais e profesorado que a través da movilización tentan frear as pretensións privatizadoras, elitistas e desgaleizadoras do Partido Popular. Nas antípodas da defensa do carácter público do ensino está o modelo educativo do Partido Popular, inspirado nun proxecto profundamente reaccionario e que ten a única intención de convertelo o ensino nun privilexio. A política educativa do PP é un ataque fascista ao que coñecemos como ensino público. Por eso debemos unir a nosa loita a da clase obreira. Por iso hoxe, máis que nunca, somos estudantes en loita, mas tamén somos as traballadoras das antigas caixas, pois que hoxe compartimos xornada de folga. Non a LOMCE, por retrógrada, por asocial, por mercantilista, por españolizadora. Mentre reducen 150 millóns de euros no ensino público e transfiren máis de 230 millóns ao privado, concertado, queren converter os centros de ensino e as universidades en comparsas e desmantelamento da rede pública de ensino. Eles teñen cartos para darlle 5.000 millóns de euros este ano a privada concertada e nos din que non hai cartos para a educación pública. Menuda broma, compañeiros. Esta nova reforma educativa supón un ataque máis forte ao galego dende o franquismo. A asignatura de Lingua e Literatura Galega poderá ser impartida tan só unha hora a semana. Para a CIGA Ensino, que participou das movilizacións para frear a aprobación da LOMCE, esta lei nace co obxectivo do PP de avanzar na privatización do ensino, na súa españolización e confesionalidade, segundo explicou Anxo Louzao, o secretario nacional da Federación. O sistema educativo, cando no que é no modelo que se nos quere cada vez a reforzar máis, que é o modelo neoliberal, que hai que formar persoas para a empregabilidade, que é o que se usa, o que hai que formar persoas de modo integral, desde todos os puntos de vista, desde o punto cognitivo, afectivo, e social, político, etcétera, etcétera. E nós non podemos permitir que a escola, en lugar de ser un ámbito donde que intente superar a división social que hai, ou que polo menos non disminúa, decreza esta diferencia social, pois que se convirta nun instrumento que mesmamente a amplifique, non? Que é o que pretende o Partido Popular coa LOMCE fundamentalmente agora. Non? O sistema educativo está nos levando a que as clases populares, os sectores máis desfavorecidos, pois non teñan ningún tipo de motivación e non teñan ningún tipo de recursos ni medios para conseguir os objetivos.